Bueno, a xuntanza de hoxe sacamos o compromiso da administración concursal donde se comprometen a non vender nada que poida afectar o que é o plan industrial, non? Eles din que hasta o día 20 van a esperar, que van a intentar que efectivamente na subasta poida manterse o maior número de postos de traballo, e ese é o compromiso que adquirimos con el. Mañá vamos a ter unha xuntanza co consorcio, sobre todo para animalos que vayan á subasta, e, bueno, explicarle cal é un pouco a nosa alternativa, non? Que sería que fora ligado aos postos de traballo a esa subasta, e mañá tendremos unha reunión con eles. Se chegamos a estar facendo todas estas reunións e estes contactos é pola falta de interés da Xunta de Galiza, que, por certo, dende a CIGA vamos a presentarlle unha querella por prevaricación, primeiro polo engaño que supuso durante 2 anos o acordo que o conselleiro de Industria, Javier Guerra, mantuvo con nós, e sobre todo que desde o 28 de marzo do 2011 hai un acordo de venta co propio consorcio e que só o día de hoxe non se cumpleu, non? Se fixe un concurso, un paripé de concurso onde o deixou deserto, que nós entendemos que incluso roza a ilegalidade, e a partir de aquí, bueno, vamos a manter reunións hasta o día 20, vamos a seguir movilizando, porque non podemos entender que se pagaran 30 millóns de euros á banca e que a subasta simplemente se vai a recaudar ao rededor de 1 millón de euros, é dicir, que 29 millóns de euros yo regalou a banca a Javier Guerra. Por lo tanto, vamos a seguir peleando e mantendo que a subasta vaya ligada aos postos de traballo.